una tarjeta monedera en donde pueda hacer con su propia autonomía, bueno, pues algo tan sencillo como comprar el alimento, como cualquier familia normalizada, los productos más básicos de higiene para poder, bueno, pues hacer uso de todo eso como cualquier otra familia que no tenga escasez de recursos. No sé si yo entendí que no era bien recibido o que como se quiere hacer algo más ambicioso, también me gustaría, si puede ser, que se explique un poco entonces el raquítico, el modelo raquítico, sí, bueno, evidentemente una comisión, el modelo raquítico que proponemos y cuál más ambicioso pueda ser el modelo que quiera proponer este Gobierno. Ben, a espera das explicacións na comisión correspondente, procedemos á votación desta moción. Votos a favor? 11 a favor. Abstencións? 11 abstencións. Aprobouse a proposta. Moción do Grupo Municipal de Ciudadanos relativa á creación e posta en funcionamento dun fondo de axudas económicas para o pago do IBI a persoas e familias en situación de especial necesidade. Señora Rodríguez Masafret. Sí. Bueno, vamos a ver. También este propósito que tenemos es buscar el bienestar de las personas en riesgo de exclusión o más bien con dificultades económicas. Y lo que tenemos que decir aquí es el apoyo económico para familias con problemas que tienen una vivienda. Todos sabemos que el IBI es un tributo que se impone sobre un bien y no sobre la renta del titular. Eso impide que, y lo hemos visto cuando se hicieron las ordenanzas fiscales y las modificaciones, que las bonificaciones no podían realizarse tal como en algunos casos se proponían o hubiéramos deseado. Eran bonificaciones muy limitadas y que se imponen por ley. Con lo cual se podían hacer mejoras sobre las mismas referencias ya a la ley, pero no se podía modificar o aumentar esas bonificaciones. En este caso lo que proponemos no son bonificaciones que no serían legales, pero sí son ayudas. Una vez girado el recibo del IBI a esas personas que tienen dificultades, hemos dejado la moción muy amplia en un sentido por una sencilla razón. Y es que los colectivos o la renta, al determinar la renta a la que pueden ir fijadas, no querríamos llegar a establecerla. Simplemente decimos y ponemos un ejemplo que ya lo puse yo en el pleno en su día cuando se aprobaron las ordenanzas fiscales, que es muy claro, ¿no? Personas, por ejemplo, de cierta edad ya, de avanzada edad, jubilados, que con 600 euros hacen frente a los gastos normales de su vida y al mismo tiempo, aunque sea fraccionadamente, al recibo del IBI en los meses correspondientes. Bien, pues esas familias de gente ya con problemas y ya en la vejez, evidentemente en esos meses van a tener serias dificultades para cubrir también sus necesidades básicas. Y aún así tienen una vivienda, porque no estamos hablando de gente que vive en alquiler o no tenga vivienda. Tienen una vivienda, pero es su única vivienda. Y yo creo que hay ciertos colectivos a los que hay que ayudar y esas ayudas tienen que ser compatibles con las bonificaciones y otras ayudas más. Entonces proponemos el consenso en cuanto a de todos los grupos municipales para que efectivamente apoyen esta moción y en los próximos presupuestos, cuando sean, se consigne una partida para que sí se puedan implantar este tipo de ayudas, dejando a los colectivos de las rentas que podrían afectar abiertas a una negociación o o hablarlo en comisión, a un estudio. Muchas gracias. Muchas gracias, señora Rodríguez Masafret. Señor Rivas. Grazas, señor Suárez. Ben, eu únicamente decir que o problema desta moción é esa indefinición a que acaba de facer mención a señora Masafret. A concreción que vostedes reclamaban respecto a un tema tan complexo como asegura o señor Díaz, como é o saneamento. O transporte público debería ser unha das aspectos no que propostas como estas que parece que sinxelo determinar cales son as condicións a establecer para este tipo de axudas, para comezar a determinar que son as necesidades máis básicas. Ese termo tan xenérico, tan abstracto e da maneira en que está proposto é susceptible de incluir un sinfín de cuestións, polo que consideramos que sería preciso que cando menos se precisase que son esas necesidades máis básicas, cales son os límites ou as rendas que se consideran
que deberían estar afectadas por este tipo de bonificacións, porque aínda que parezca que se pode determinar a posteriori, o feito de cuantificar ese tipo de rendas e definir que son esas necesidades básicas implica posicionamentos que se cadra. Non todos, todas as que estamos aquí podemos compartir, e por eso insisto que o problema que lle vexo a esta proposta é a indemnización nos termos en que se presenta. Muchas gracias, señor Rivas. Señora Martínez Beceiro. Muchas gracias, señor alcalde. Nosotros avanzamos que vamos a votar a favor porque consideramos que, bueno, pues es una propuesta que tiene en cuenta las dificultades de las familias de Ferrol. Entendemos que a través del ayuntamiento, bueno, se está haciendo bonificación a las familias numerosas con un porcentaje de ayudas precisamente para el pago del IBI. Y bueno, es cierto que es muy amplia, que es un poco genérica, pero entiendo también que serían los técnicos municipales, ¿no?, pues de los servicios sociales los que acrediten o valoren cuáles son esas necesidades más básicas. Bueno, pues poner también las valoraciones de ingresos y situaciones familiares más vulnerables, pues o familias, bueno, no intento yo cuadrar, ¿no?, ni decir cuáles deberían de ser los criterios, pero entiendo que, bueno, familias monoparentales, personas con familias con discapacidad, gente mayor, entiendo que, bueno, en eso los técnicos municipales serían los que tendrían que orientar hacia dónde tendrían que ir dirigidas. Y en ese sentido creemos que, bueno, irían las ayudas como un complemento a las ayudas que tienen de carácter social dentro de cualquier ayuntamiento. No sería tampoco nada novedoso como la propuesta que hicimos nosotros con la moción anterior. Bueno, tomamos el interés de mirar, y en ayuntamientos de Galicia sí que es cierto que no hay muchos que hagan líneas de subvenciones, sino bonificaciones, pero sí que es verdad que en muchos ayuntamientos del resto de España sí hacen bueno, pues líneas de subvenciones a través de concurrencia competitiva, y que en ese sentido creemos que puede ser bien recibida, pues instaurar en este concello una línea más de ayudas con ámbito social para las familias, bueno, pues que en este caso, como bien decía la proponente de la moción, no por tener una vivienda precisamente garantiza, ¿no?, que se tenga una buena situación económica y social, por lo cual por lo menos garantizar que la vivienda que es habitual se pueda seguir manteniendo. En ese caso les vamos a acompañar con el voto favorable. Muchas gracias, señora Martínez Beceiro. Señor Díaz. Ben, ainda que inicialmente podemos ter algunha dúbida respecto da moción pola súa redacción e tamén pola súa definición, como se decía. O Grupo Socialista tamén vai a votar da moción. Xa digo, ainda que creemos que nalgúna dos párrafos bueno, se xera un pouco de confusión respecto do tema das bonificacións, reducción, etc. E tamén que existe unha indefinición clara no propio punto que se aproba. É certo que existen exemplos deste tipo de axudas en concellos do resto de España, e o que hai que facer é acertar no mecanismo polo que se artelle esta axuda e tamén nos criterios de concesión. Falamos dos casos nos que exista unha vivenda familiar única, que existan dificultades acreditadas por unha renda por unha renda mínima que se establece nos mecanismos, e tamén acertar no propio mecanismo de transferencia de rendas dende o Concello ao propio Concello, porque estamos falando dunha axuda para pagarlle o IBI ao Concello, e polo tanto non só se trata de que a propia finalidade da axuda se cumpla, senón que na medida de que eso se faga coa maior eficiencia administrativa, se acerte tamén no procedemento e no mecanismo polo que se artelle esta axuda. Moitas grazas, señor Montes. Ben, nos valoramos tamén positivamente a moción que presenta a Ana Rodríguez Masafret.
e consideramos que as administracións, sempre que sexa posible, deben desenvolver unha función de tutela arroupando a poboación máis desfavorecida. Pero esa fórmula, que tampouco está demasiado clara na moción, se é unha bonificación, se é unha subvención, pois evidentemente hai que establecer esos criterios, hai que valoralos, pois se son persoas maiores con pensión non contributiva, parados de longa duración, familias en situación de risco, monoparentais con cargas familiares, etc. Todas esas cuestións que a miúdo se plantexan, pero en ese sentido nos apoiamos que as persoas que teñen esas dificultades para chegar a fin de mes, na medida do posible, o Concello de Ferrol debe aliviar esa situación. Muchas gracias, señor Montes. Sí, simplemente para aclarar unas cuestiones que a lo mejor han quedado un poquito imprecisas. Se habla de bonificación en las ordenanzas fiscales y yo entiendo que es que no puede ser una bonificación. Es que, de hecho, en las ordenanzas fiscales, cuando se habla del impuesto sobre el IBI, precisamente como grava sobre los bienes y no habla sobre las rentas del titular, lo que no se puede es bonificar ningún tipo de persona por su renta. Por tanto, no sería en ningún momento, entiendo, una bonificación, sino sería una ayuda independiente a esas bonificaciones que hay en las ordenanzas fiscales. Por otro lado, la inconcreción no la hago porque no es que vaya dirigida a unos colectivos o a otros, es que más bien va dirigida a personas con una capacidad de renta inferior o que no puedan pagar, con lo cual entrarían muchos colectivos. Quizá por eso esa indefinición es la capacidad de renta. Se puede tener un bien y, evidentemente, si se hubieran dos viviendas, ya no estaríamos hablando de este tema porque entendemos que con dos viviendas pues se puede vender una y quiero decir, es que eso no o alquilarla, quiero decir, no estaría la persona en disposición con dos viviendas de estar en una situación mala o de vulnerabilidad. De lo que estamos hablando es de la única vivienda y de unas rentas bajas. Esos son los dos requisitos. Que después los técnicos municipales hablan de 600 euros, 800. Bueno, yo ahí es lo que quise dejar de manera inconcreta, pues para que los técnicos decidan y se hable. Pero vuelvo a repetir, es sobre la renta. Sobre la renta de las personas donde se tiene que mirar esos colectivos, hacia dónde vamos. Gracias. Muchas gracias. Y en todo caso también gracias por apoyar al resto de partidos. Muchas gracias. Procedemos a votación de este punto. ¿Votos a favor? Moción do Grupo Municipal Socialista de Ferrol en Común sobre universalización do dereito de asistencia sanitaria pública e recuperación do sistema público de sanidade. Señor Sestallo. Sí, brevemente, dadas as horas, pero para un tema de enorme importancia, tanto para a sociedade en xeral como para o recoñecemento do dereito, un dereito constitucional como o dereito á saúde e no que atinxe neste pleno, obviamente, aquelas cuestións que afectan ao Concello de Ferrol. Efectivamente, os recortes das políticas sanitarias e sociosanitarias teñen producido durante os últimos anos importantes retrocesos no ámbito da saúde. No corpo, como xa o teñen exposto, no corpo da moción presentada conxuntamente, se fala tanto dos problemas que existen respecto ás deficiencias nas enormes carencias que produce a ausencia do plan director paralizado polo Goberno tamén da Xunta de Galicia do señor Feijóo respecto ao plan director aprobado no seu día no bipartito e orzamentado nos orzamentos da Xunta de Galicia, o colapso nas urxencias que coñecemos todas e todos os cidadáns de Ferrol, as deficiencias manifestadas por diferentes mulleres nos protocolos de interrupción do embarazo, así como moitas outras cuestións, entre as que, ademais, cabe sinalar unha recente que ocupaba os medios de comunicación e que estamos seguras que atopará o apoio do Grupo Municipal do Partido Popular e de toda a oposición, toda vez que para resolver unha cuestión, unha carencia que se ten producido pola xubilación dun médico ben coñecido en Serantes que felizmente incorporado a esta corporación e que, como coñece perfectamente
fai que a súa sustitución non se está producindo de forma diaria, sino que se produce exclusivamente 2 días a semana, o cal está producindo numerosos retrasos na atención dos doentes e calqueira podemos acudir, dos que temos que acudir a ese centro de saúde, sabemos que existen numerosas queixas dos doentes precisamente porque pola ausencia de cobertura da praza do médico. Por lo tanto, esta moción o que pretende mellorar a sanidade en Ferrolterra, como tantas veces tivemos propostas que ademais fixemos no seu día ao xerente da área sanitaria e que recoñeceu que moitas tiñamos razón, e que, en primeiro lugar, non vou lelas todas, pero derrogar o Real Decreto 16/2012 para restablecer a universalidade de cobertura do Sistema Nacional de Saúde, levar estes compromisos ao Consello Interterritorial, poñer recursos en normativas da Comunidade Autónoma de Galicia para suplir estas carencias, instar a Consellería de Sanidade a recuperación do plan director da área sanitaria de Ferrol, exixir que se dote de medios suficientes para evitar o colapso de urxencias e que se reduzan as listas de espera, incremento do número de doutores para a atención de enfermos con patoloxías vinculadas ao amianto e neumoloxía. Outra cuestión pois que en Ferrol, en esta comarca, ten unha importancia evidentemente fundamental. Dotación nos centros de atención primaria de pediatras en lugar de puericultores, retomar as reunións do Consello de Participación Sanitaria, algo que tamén trasladamos ao xerente da área sanitaria e que ademais trasladan numerosas asociacións sociosanitarias, doidos sociosanitarias paralizadas durante estes últimos anos e que o xerente se comprometeu a estudiar, así como finalmente levar a cabo a cobertura da praza de Medicina Xeral vacante no Centro de Saúde de Serantes, que estou segura que atopará o apoio decidido, espero que de todos os grupos, pero dende logo dos grupos do grupo do Partido Popular. Como todas estas cuestións para mellorar algo tan importante como o dereito á saúde para toda a cidadanía, pois confiamos e esperamos que se apoie por unanimidade. Gracias. Muchas gracias, señora Sestallo. Señora Rodríguez Masafré. Sí. Vamos a ver, resulta evidente que una sanidad pública universal de calidad y gratuita es lo que debemos tener en cualquier país democrático y de derecho. De todas maneras, no conviene olvidar que los recursos en el sistema sanitario son limitados y que necesitan de una buena gestión y un buen control para evitar deficiencias. Es un hecho real que el envejecimiento general de la población en España y particularmente en Galicia, con el aumento de la demanda en atención sanitaria, la ampliación de las coberturas sanitarias, las cargas de las enfermedades crónicas, el coste de nuevos fármacos y las dotaciones tecnológicas hicieron en su momento y están haciendo hoy en día que se determine que haya un aumento en el gasto y prácticamente hoy un 50% de la recaudación fiscal pasa por financiar la seguridad social, la sanidad y la educación. Dicho lo cual, en Ciudadanos abogamos por garantizar unos servicios o prestaciones mínimas a todas las personas que se encuentran en el territorio. Abogamos también por un pacto de Estado por la sanidad para definir la cobertura sanitaria en toda Europa, no solamente a nivel de España, sino de toda Europa. Abogamos también por una cartera básica de prestaciones mínimas, unos servicios básicos que existan en todas las comunidades autónomas y una cartera de prestaciones en la que no existan exclusión o agravios entre unas comunidades y otras. También es cierto que entendemos que el Real Decreto Ley 16/2012 vino a regular este acceso a la sanidad y no ha satisfecho, por muy diferentes razones, a todos. Tanto la incertidumbre política actual como por las competencias que el Concello tiene en este sentido en los 3 primeros puntos, que vamos a pedir que esta moción se pueda votar por puntos, entendemos que, y además el carácter estatal y la necesidad de un consenso en definir cuáles son las prestaciones sanitarias mínimas, es lo que va a hacer que nos abstengamos por lo menos en estos 3 primeros puntos si se permite la votación. En cuanto al resto de propuestas, que sí las vemos muy cercanas y las vemos desde un ámbito geográfico cercano a la comarca y a la ciudad de Ferrol, entendemos que efectivamente a través del Consejo de Participación Sanitaria o del plan director del área sanitaria de Ferrol
se pueden analizar de manera mucho más pormenorizada y mucho más eficaz los problemas que pueden existir a nivel sanitario en nuestra ciudad y en nuestra comarca, y por ello podemos ayudar a que se gestione de una manera más eficaz los recursos siempre limitados de los que disponemos. Por tanto, eso sí lo apoyaríamos. Gracias. Muchas gracias, señora Rodríguez Masafred. Señora Espiñeira. Intentando ser breve, pois que non é unha moción para ser breve. Os recursos para a sanidade non poden ser limitados. O que ten que ser limitado é empregar o diñeiro para rescatar os bancos ou para outras cousas. Pero para o ensino, para a sanidade, para os dereitos básicos das persoas, non podemos ter os recursos limitados, porque pasa unha cousa, é que hai un rato, hai 5 minutos, estábamos falando de que para, que non lembro exactamente, era para na moción anterior, as necesidades básicas para o do IBI. Falábamos de indefinición, non? Pero agora vostede, na moción que vostede presentaba, pasaba iso. Nesta moción agora, falaba vostede de que as prestacións sanitarias mínimas teñen que consensuarse, non? Que necesitaría vostede que se consensúen. De verdade que me preocupa este punto, porque a nivel estatal y por todos los partidos políticos, efectivamente, no por nosotros aquí. Sí. Señora Rodríguez Masafred. Simplemente continuando, a nosa postura xeral respecto á moción que hoxe presenta o grupo de goberno é que os últimos anos de goberno de Núñez Feijóo foron catastróficos para a sanidade. É un feito que todos padecemos e que todos vemos. É unha obviedade. Non simplemente porque se perdeu a universalización da sanidade, non todo o mundo ten acceso á sanidade pública, senón, ademais, pola privatización e pola precarización do sistema sanitario. Isto é unha obviedade, é un feito que padecemos todos e todas. O problema disto é que é unha forma de facer política, e o problema disto é que é unha cuestión ideolóxica, é que ver a sanidade como un negocio, non como un servizo básico a que todo mundo ten dereito, para nós é o problema. É o que non podemos compartir en ningún caso, é o que nós consideramos que é o problema, porque dende ben entendemos que hai outros camiños de facer as cousas e outras formas de facer as cousas, e dende logo a sanidade é unha prioridade para nós. Esperamos que se ría María porque me desconcentra. Nada, María. Entón, estaba dicindo eu que a sanidade non se pode medir pola efectividade, como se fose un negocio calquera ou calquera outra cuestión, senón nin polas ganancias nin polas perdas, senón porque é un servicio básico para o benestar social dos nosos veciños e das nosas veciñas. Simplemente, para rematar, botei en falta unha cousa desta moción, e que trata moitos aspectos xenéricos respecto á sanidade pública e logo alguna cousa concreta como de ser antes, pero botei en falta tamén que se fixera referencia aos concertos sanitarios, porque dende o Bloque Nacionalista Galego tamén nos gustaría lembrar que dende a sanidade pública nos últimos anos isto incrementouse moitísimo, se derivan moitos servicios á sanidade privada cando se poderían prestar na sanidade pública. Neste sentido, votamos en falta, como mellor se fixese referencia nesta moción a que se lle saque rendemento as instalacións que temos públicas do Novo Asantos, que nos están utilizando agora, como todos sabemos, ou, por exemplo, que o Hospital Naval, que se lle saque todo o rendemento, que se dote de medios, que se contrate persoal, porque temos constancia, é un feito de que iso non sería máis caro, moitas veces máis caro derivar a sanidade privada. Entón, bueno, nese sentido que a nosa postura é en defensa da sanidade pública, pero de calidade, porque, como dicía, non pensamos que se pode enfocar isto como un negocio como se está enfocando hoxe en día. Grazas. Moitas grazas, señora Espiñeira. Señor Montes. Bueno, eu tamén tiña pensado ser breve, pero porque esta moción así ao final pois require cabrearse. Require cabrearse porque no 2012 falábase Xosé Manuel Beiras, hoxe aquí presente neste concello, que se debía imputar a responsabilidade ao presidente da Xunta de Galicia sobre os recortes, que os recortes sanitarios mataban. Ben, hoxe non, agora, no tempo presente, a Fiscalía do Tribunal Superior de Xusticia de Galicia ven de imputar aos Sergas. Polo tanto, falábamos dende a veracidade e dende a obxectividade.
Porque cando se retira a cobertura sanitaria, cando deixas de prestar ese servicio público e universal, e gratuito e de calidade, como sempre demandamos os diferentes colectivos, sobre todo os máis desfavorecidos, pois eso acaba creando situacións como esas. Nos últimos anos vemos situacións que se repiten e non son casuais, como son a do ULA, a do Álvaro Cunqueiro, o caso da hepatite C, das vacinas, onde a xente tiña que ir buscar, como xa falamos noutro pleno, as vacinas a Portugal nun extraperlo sanitario que é totalmente censurable. Vemos como se fixeron recortes mesmo na FIP do materno e como nunca se abordou, como dixo a compañeira Eva Espiñeira, o tema de incompatibilidades do sistema sanitario e do sistema privado. Entón, para nós e para a cidadanía en xeral, existen cuestións que se viven no día a día, como cando pides unha cita médica mesmo para a pediatría e danche para 4 ou 5 días, o cal significa que prácticamente un catarro ou unha gripe dun neno ou dunha nena non entra na prestación. Ou cando vas á farmacia e todo o que antes estaba un catálogo bastante completo de fármacos incluídos no sistema sanitario e agora non están. E iso supón unha merma da renda disponible ás clases máis desfavorecidas. Polo tanto, para rematar e asumindo xa as palabras dos resto de compañeros que apoian esta moción, dicir que os recortes e as irresponsabilidades matan, e así o di a Fiscalía e o Tribunal Superior de Xustiza de Galiza. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Montes. Partido Popular, señor Pedrozo. Moi ben. Boas noites a todos. Gracias, señor alcalde, señores ediles. Esta moción que traen aquí, que se refiere fundamentalmente a unha serie de cuestións, ben por puntos, empezaremos por derogar a lei famosa, a lei 16 de 2012, que é a que se conoce técnicamente como Lei de Sostenibilidade do Sistema Nacional de Saúde, que se aprobou nesa data, é dicir, a lei 16 de 2012. E asimismo tamén ten compromisos ao Consello Interterritorial de Sanidade de transmitir esta derogación e poñer os recursos e normativa necesarios na comunidade autónoma para suplir as carencias e garantir a universidade do Servicio Público Galego de Saúde. En Galicia se deseñou un instrumento que é o Programa Galego de Protección Social da Saúde Pública, que dende a entrada en vigor do decreto mencionado permitiu seguir atendendo ás persoas que non reunían as condicións de aseguradas ou beneficiarias ou que non tuveran acceso ás prestacións sanitarias por outro medio. Por tanto, foi en Galicia, en setembro de 2012, a primeira comunidade en desenvolver un programa para dar cobertura sanitaria á poboación inmigrante que non tiña regularizada a súa situación. Isto é, para garantir a continuidade asistencial das persoas que non estaban autorizadas nin registradas para residir en España, pero xa residían na nosa comunidade. Desde esa data, na Consellería de Sanidade, estás a traballar coas ONGs, entre as que se atopan médicos del mundo e Foro Galego da Inmigración para mellorar a información a disposición do colectivo de persoas inmigrantes que se atopan en Galicia e no seguimento do programa. A implantación do programa priorizou en todo momento a continuidade asistencial destas persoas, asegurando que quen o precisase poidera recibir a asistencia sanitaria que requirese. A solicitud de inclusión no programa citado se pode levar a cabo de forma sinxela en calquera dos centros de saúde do Sergas. Por outra banda, tamén as distintas ONGs que colaboraron coa Consellería de Sanidade da Xunta de Galicia teñen facilitados contactos telefónicos das unidades de tarxeta sanitaria periféricas ou dos servizos centrales para resolver calquera dúbida ca incidencia que se pode producir neste proceso, non quedando sin resolver ninguna das consultas trasladadas hasta a data. Os requisitos que existen para acceder ao programa galego de protección da saúde pública son non ter dereito á asistencia sanitaria coa condición de asegurado ou beneficiario reconocido polo INSS, o Instituto Nacional de Seguridade Social ou o Instituto Social da Mariña, sin ter suscrito un convenio especial nin poder exportar o dereito dentro do país de orixe ou procedencia. Ter residencia estable en Galicia con un padronamiento igual ou superior a 183 días e nin dispoñer de ingresos anuales superiores ao IPREN e o indicador público de renta de efectos múltiples, que en 2016 a cuantía é de 7.455,14 euros ao ano. Falando xa na cifra de persoas que se incorporaron a estes programas de acollemento para ter acceso á sanidade pública galega, compre recordar que desde a súa creación 2.904 inmigrantes participaron no programa, deles 1.645
teñen na actualidade acceso á sanidade pública en Galicia a través deste programa, que ademais 1.177 máis accederon dende este programa ao aseguramento ordinario vía Instituto Nacional da Seguridade Social, como traballadores de réxime general, autónomos activos, perceptores de rendas de integración social ou beneficiarios de outras persoas. Outros programas complementarios ao Programa Galego de Protección Social, salientando a de atención aos mellores estranxeiros de situación administrativa irregular que teñen acceso directo ao sistema sanitario público, de acordo co previsto en Real Decreto 16/2012, 6.248 menores están baixa esta cobertura na actualidade, así como o programa de enfermedades transmisibles, porque calquera inmigrante en situación irregular que non teña nin poida ter cobertura por outro medio con sospeita dunha enfermedade infecciosa de declaración obrigatoria ou sospeita dela reciba atención sanitaria pública. Noutros países se desenvolveron programas de eficiencia para facer sostenibles os sistemas sanitarios. En España deuse resposta ao risco de pervivencia do noso sistema de saúde. A débeda sanitaria aumentaba en un 173%, superando os 16.000 millóns de euros. Non existía un marco legal que regulase o acceso á sanidade pública e 200.000 españoles non tiñan dereito á asistencia sanitaria, fundamentalmente que en o peor estaban pasando, precisamente parados e sin prestacións profesionales como autoridades alternativas á seguridade social. Ademais do mal chamado o denominado turismo sanitario que se disparou nese noso país, que dedicaba nada menos que 1.000 millóns de euros ao ano a pagar asistencia sanitaria a 700.000 estranxeiros que tiñan coberta esta prestación por seus países de orixe e ou por seguros privados, que en moitos casos incluso este era un fraude, porque non hai moito incluso que se veñan a trasplantar persoas de Bulgaria, de RIL, a España, usando determinados mecanismos de contratos para darse de alta na seguridade social, en medio dun tremendo fraude. Entón, o primeiro que fixo o goberno do Estado foi afrontar a situación, simplificando as estruturas, eliminando as duplicidades e a racionalización do gasto, pero sempre preservando os recursos directamente destinados á atención das persoas. Gracias a isto, España conta un dos mellores sistemas sanitarios do mundo e, por fin, sentaronse bases sólidas para garantizar o seu futuro. España conta con un sistema sanitario máis xusto, no que 1 millón de persoas desempregadas e as súas familias que antes pagaban o 40% están por primeira vez exentos de pagar as súas medicinas. Isto tamén se aprobou nesta lei, que antes había xente que tiña unha pensión máxima, que tiña tremendas ou mellor propiedades e patrimonio e non pagaba nada pola medicina. Sin embargo, un parado ou unha persona que non tuviera recursos sí tiña que pagar por as medicinas. Entón, nesa lei se redistribuiu o tema do gasto na participación de pagar nos medicamentos, se estableceron varios tipos de tarjetas sanitarias independiente que foran pensionistas ou activos. Entón, un pensionista que ten unha pensión máxima pois paga un tanto pola medicina e un parado non paga nada, ou unha persona que non teña recursos, aunque non sea pensionista. España conta con un sistema sanitario tamén universal ao que teñen acceso todos os españoles e os residentes no noso país, con 700.000 tarxetas sanitarias, máis que ao principio da legislatura no que se puxo cero o turismo sanitario, e garante o acceso dos máis vulnerables á asistencia sanitaria máis xenerosa en toda Europa. Ademais, España conta un sistema sanitario máis equitativo e cunha nova carteira común básica de servicios que garantice as mesmas prestacións para todos os pacientes en base a criterios exclusivamente científicos e técnicos. De feito, pois, eu, mentras exercín en varios sitios do Sergas, en varias institucións, nunca se dou asistencia sanitaria a nadie, se dou alta, pois, unha alta rápida non hai anos para prestar asistencia, e non sei, estando eu nos sitios que eu estuve traballando, que foi en bastantes, nunca vin que nadie negara asistencia a un inmigrante, fora onde fora, ni a unha persona. Con respecto á recuperación do plan director da área sanitaria de Ferrol, que este é un plan que consiste en un plan de inversións de infraestructuras de instalaciones sanitarias, tanto a nivel de ampliacións de edificios como de infraestructuras, exactamente. Podemos decir que isto podemos estar de acuerdo, e de todas formas está en fase de licitación do plan director da EOSI, ou da Estructura de Xestión Integrada de Ferrol, é dicir, que está en plan de licitación. Con respecto aos medios suficientes para evitar colapso en urxencias na que se reduzcan a lista de espera,
Aí eu podo decir que eu fixen 40 anos de guardias en distintos centros hospitalarios de fora do hospital do Sergas. En algúns momentos puntuales poden ser casos de colapso, é dicir, eu vin casos de colapso, pero en casos puntuales, é dicir, que coincide normalmente con abrochos de gripe, en que a xente acude de forma masiva ao servicio de urxencias, ou, ao mellor, coincidindo con algúns días da semana, en que non hai médicos nos centros de saúde que están cerrados, ou coincidindo, eu que sei, con circunstancias, pero incluso, ocurre que ás veces, é dicir, que realmente é escaso encontrarte con que haxa un tremendo, congestión en urgencias. É dicir, en algunhas ocasións, é dicir, se hai, por exemplo, un partido de fútbol, que sei, non vai a urgencia, cando acaba o partido aparecen todos de golpe. Ou cando, claro, aparece un autobús, cando está na playa, está aí toda a tarde mirando po aire, e de repente empeza a chegar a xente coas picaduras das maracotas, ou como se chaman estes bichos, co carapotes, queimaduras solares, eritemas, e que, realmente implementar máis persoas en urxencias, ás veces incluso os facultativos nos atropellaríamos uns cos outros dentro dos boses, porque realmente o que fai falta é que as persoas que estén a cargo das urxencias sean eficientes, que funcionen con decisión, na toma de decisións, e que non demoren a asistencia o máis posible para agilizar o tema do traballo en urgencias. A lista de espera, igualmente, tamén hai que decir que... Por favor. Na lista de espera, hai que decir que normalmente, depende das prioridades, é dicir, unha emerxencia non ten espera, lógicamente. Se é unha apendicitis aguda ou un tema de un traumatismo torácico, un accidente de tráfico, non ten espera. Ahora, nas prioridades unhas, ou, é dicir, por exemplo, nós, médicos de cabeceira, cando sospechamos unha enfermedade maligna, un cáncer de colon ou un cáncer de últimos datos que nos permiten pensar que é ou de mama ou de próstata ou un cáncer de piel ou de tiroides ou de calquer órgano, existen os que chamamos camiños clínicos que non van por a lista normal de cita, é dicir, realmente derivamos por outra vía que vai, que os reciben moito antes, e depende de nós, claro, temos que ter unha sospecha fundada, porque se mandamos todos por aí, entón bloqueas esa vía. Entonces, no tema do cáncer de colon e cáncer de mama, a demora en cirugía, en quirófano, sol ser de mes e medio, é dicir, que tampouco é tanta. Ahora vamos a ver, se unha persona ten unha hernia inguinal e me dice que leva 10 anos con ela e resulta que se quere operar ao cabo de un mes, e vamos a ver, se usted leva 10 anos con esa hernia aí, ou 6, agora de repente lle entra a prisa, é dicir, de sacala de aí, bien. Entón, mire, se usted, é dicir, se lle encarcera a hernia, se lle doi moito, ou entón é un abdomen agudo, vai por urgencia e cooperalo. Ahora, demorar uns meses unha hernia inguinal que leva aí 6 ou 7 anos tampouco é fundamental. É unha prótese de cadera, unha prótese de rodilla, tampouco hai que operala un día para outro. É dicir, que o que hai que operar un día para outro son os casos en que realmente peligra a vida da persona, como pode ser un cáncer. Eu podo decir que o cáncer, por experiencia propia, hora e media, ou un mes e medio tarda en operar. É dicir, que non considero que, a lista de espera é moi subjetivo. Hai xente que quere todo pa onte, entonces, claro, pero que hai casos e casos. Entonces, o tema do amianto, decir que desde que empezamos en Bazán a diagnosticar casos de asbestosis, presionado polos comités de empresa de Navantia, porque antes derivábamos a Oviedo. Eu realmente fui un encargado durante moitos anos do tema da patoloxía de persoas que estaban afectadas por exposición crónica a amianto e con enfermedade de asbestosis profesional. Foi unha responsabilidade miña durante moitísimos anos en Bazán. Entonces se creou unha unidade de asbestosis dependente do Servicio de Medicina Interna do Marcide, do Hospital do Marcide, e se trouxo neumólogos de Asturias que viñeron do Oviedo, en concreto unhas persoas, e se creou unha unidade para atender esta xente e non mandalos todos ao Oviedo, ou
decir, traerlos aquí. Entonces, se estableceu un protocolo no que cando unha persona se considera ela ou que estuvo exposta ou respirou ou traballou en ambientes contaminados con amianto, vai ao médico de cabeceira, o médico de cabeceira Vaya rematando, señor Pedroso, por favor. lle pide unha placa e realmente se hai sospecha de que ten enfermedade se manda ao neumólogo ou, bueno, a unidade esta e ali confirman o diagnóstico. Entón non considero que haxa que incrementar isto. Dotación dos pediatras, vamos a ver. Non hai pediatras, entonces como a dotar de pediatras? Están prorrogando estos 70 anos e se prorrogan estos 80 tampouco hai, a mí non prorrogaron, por certo, pero os pediatras a todos e os urólogos prorrogan estos 70 anos. Por qué? Porque non hai pediatras, non existen. A especialidade de pediatría de alguna forma non se cubren as plazas de MIR porque é unha especialidade bastante complicada, entre comillas, por unha serie de factores. Entón, normalmente, eu non conozco casi ningún médico que queixa facer pediatría. E os pericultores que están nesas plazas realmente fan un curso na Escola Nacional de Pediatría e a maioría deles están deseando cambiarse por unha plaza de médico de familia porque non é unha especialidade moi apetecida polo personal facultativo. Con respecto ao Consello de Participación Ciudadana, houve unha reestructuración das áreas sanitarias, agora son áreas de xestión integrada que comprende primaria especializada. Entonces, o certo é que con respecto ao tema que ten razón, eso estaremos de acordo, tamén votar que sí, que do ano 2008 os Consellos de Saúde de Área establecense como órgano de participación social e se constituyen os referidos consellos. Entonces, ahora mismo compre adaptar os órganos persistentes á realidade derivada deste novo modelo organizativo. Nese sentido, compra tamén adaptar o elo un órgano de participación social e territorial como o Consello de Saúde, distribuíndose conforme o ámbito das novas estruturas organizativas de xestión integrada e non nas áreas sanitarias de antes, aínda que tendo en conta estas últimas conforme establece a Lei do 8 de 2008, onde se crearon estes consellos consultivos. Entonces, a normativa atopase en este momento en trámite no momento actual. E con respecto á plaza de Serantex, o médico facultativo xubilouse hai un mes, ou xubilaron, mellor dito, me xubilaron, non xubilaron, é dicir, forzosamente, porque non me deixaron quedar, lógicamente, bueno. En resumen, que o tema da plaza é que no momento que se marchou o facultativo se marcharon 250 pacientes de golpe. É dicir, que realmente era xente que non vivía ali, que vivía en Ferrol, en Caranza, xente que vivía en Narón, que non se había cambiado de médico. Entonces, pois nada, marcharon de médico. Entonces, de repente, eu tiña moitísimos usuarios e quedeime sin creime. Bueno, marcharonse, lógicamente, cambiáronse de médico 250. Con o cual, ao principio estableceuse algo de lista de espera na consulta, pero despois xa mandaron unha persona 2 días a semana, e de momento vai así hasta que esa plaza non se pode dar a dedo, porque é unha plaza moi solicitada, entre comillas. Entonces convocarase a concurso de méritos entre personal propietario, el concurso de méritos un baremo de méritos no próximo concurso de acoplamiento interno entre facultativos propietarios da área sanitaria que lles interese, que supoño que serán moitos, e darán o que teña máis méritos, lógicamente, pero ese é por mes de junio. Este mes de junio non se vai adjudicar, pero van a adjudicar. E ten suerte que se lle marcharon 250, vai cobrar igual, con o cual, pois imagínate. Que suerte ten o que lle den. Con respecto á plaza, sí que se vai a cubrir, que estamos de acordo que se cubra, sí que se vai a cubrir. O que pasa é que vai ser, pois eso, nun concurso de acoplamiento interno. E nada máis. Votación por puntos, claro. Por puntos, a ver. Moitas grazas, señor Pedrouzo. Pensarémoslo 2 veces antes de presentar a moción sanitaria. Para pechar, señora Sestallo, admitimos a votación por puntos, son 9, pero
Perdón. Vale. Señora Espiñeira. Brevemente. Estámonos rindo, todo moi simpático, pero acabo de oír unha sarta de barbaridades, con todo o respeto do mundo, que me gustaría, cando menos, que en algunhas delas se rectificase. E empezo por aí xa. Primeiro, o de estar enfermos ou enfermas non é culpa da xente. Ou eu acabo de apuntar literal, non? Que tamén a xente que se pon enfermo, non? Tremendo. E despois, nos últimos anos, 3.000 profesionais que se recortaron na sanidade pública, 1.200 millóns de euros. Pido unha rectificación respecto aos profesionais e a eficiencia dos profesionais sanitarios do noso servizo de saúde. Outra cousa, felicito pola súa boa saúde, porque o que me queda moi claro é que vostede non vai por urxencias nunca. Porque se vostede fose por urxencias, sabería que vai estar tirado nunha cama ali 12 horas, 24 ou 36 sen ingresar. Entón, o primeiro que se pido, iso falo en serio, quero dicir, pido desde o BNG, podese facer ou non, pero pido en serio que se rectifique sobre o persoal sanitario, porque están traballando en situación precaria, iso non é responsabilidade deles, e pareceme moi desafortunado ese comentario. Como do tema do amianto, que non me quedou moi claro, a verdade, pero intúo que tampouco estaba moi de acordo pero, bueno, como non me quedou moi claro, simplemente con cuestión que tampouco está solucionada aínda e que tamén se está traballando con poucos neumólogos, a doutora de Diego e outros de forma moi precaria. Despois, antes falaban vostedes dos recursos. Expresime mal antes, lógicamente os recursos son limitados, pero o que dicía eu antes, o que quería dicir era que se poden limitar noutras cousas, non? Eu penso que a sanidade non é no que se debe limitar. E logo, a sanidade, antes escoitei que non chegaba para todos, non? Entón, para quen? Para min, para ti, para el, para ela? Quero dicir, estábamos conceptos como o turismo sanitario ou cousas deste tipo. Eu penso que hai que pensar un poquinho as cousas antes de falalas, porque son acusacións moi graves e non creo que sexa o problema principal da sanidade pública no noso país. Os pediatras e puericultores, pois, mire vostede, os pediatras para min e os puericultores para, quero dicir, para certas cuestións, pero se eu teño un fillo que está enfermo con unha cuestión grave e que xustificar o injustificable, parece que non son necesarios os profesionais, ou parece que de repente o problema de que a xente estea enferma é da propia xente, que tamén isto de poñerse enfermos. En fin, nada máis. Gracias, señora Espiñeira. Señor Estallo, brevemente para pechar. Sí, brevemente, primeiro pedían a votación por puntos, non hai ningún problema para facelo así. En segundo lugar, para coincidir con Eva Espiñeira, efectivamente, pois ao longo da exposición do señor Pedrouzo, nestas pasadas as 12 da noite, pois xenera o que xenera, pero efectivamente se ten dito afirmacións moi graves, moi gruesas, dende algunhas que poden resultar pois chamativas, como que a xente ao rematar o fútbol se vai ao médico, non hai outra cousa que facer que ir a urxencias, que estas cuestións, pero pasando por cuestións que debe tamén retirar. Efectivamente, tantas alusións aos profesionais como o turismo sanitario. Non é serio, de verdad, falar a estas alturas do turismo sanitario ni de que está traballando a Xunta co Foro de Inmigración con Médicos do Mundo, precisamente organizacións non gubernamentales que están denunciando os recortes da Xunta en materia de inmigración. Precisamente o que están, non é que están traballando conxuntamente, é que uns denuncian a outros, igual que a Fiscalía acaba de denunciar a Feijóo, como sabe, ao goberno da Xunta respecto aos recortes que se produciron nos medicamentos. Por lo tanto, estamos a falar de cuestións moi serias, como as cuestións do amianto, sobre o que de logo non vou profundizar, pero que a unidade se creou no seu día no bipartito, tiven ademais a oportunidade de traballar nesa cuestión e todos coñecemos a evolución da unidade de amianto e as enormes recortes que se ten producido agora, onde se ten derivado dende a unidade especializada de novo aos médicos de atención primaria, orixinando un retroceso respecto ao que se tiña conseguido xa con magníficos profesionais, como efectivamente responsable, como de Diego, nesa unidade.
Polo tanto, bueno, este é un tema que se toca xa a estas alturas, pero é o tema da saúde e creo que temos que tomarlo en serio agora respecto á votación, porque a fin de conta atinxe a toda a poboación e sen dúbida, señor Pedrouz, efectivamente eu non lle desexo para nada que vaya a urxencias, non lle desexo, pero créame que se acude por aí agora ao sair do pleno, en vez de sair do fútbol, agora ao sair do pleno pasa por ali, estou segura que atopará unhas listas, unhas esperas, unhas angustias nesos pasillos que están suficientemente documentados, acreditados, denunciados e reclamados. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas. Procedemos á votación por puntos. Punto número 1, votos a favor. 11 a favor. Abstencións. En contra. 10, una abstención y 10 en contra. Se aprueba el punto 1. Punto número 2, votos a favor. 11. Abstencións. 1. En contra. 10. Punto número 3, votos a favor. 11. Abstencións. 1. En contra. 10. Punto número 4, votos a favor. Unanimidad. Guillermo levantó. Punto número 5, votos a favor. ¿El PP? Ah, no. Entonces son votos a favor 12. Abstencións. En contra. Contra 10. Punto número 6, votos a favor. 12. Abstencións. 0. En contra. 10. Punto número 7, votos a favor. 12. Abstencións. 0. En contra. 10. Punto número 8, votos a favor. Unanimidad. Punto número 9, votos a favor. Unanimidad. Con relación al punto de la modificación del artículo 3 de las bases reguladoras que Eva Espiñera me comentó esta mañana, quiero decir que me equivoqué yo, que tenías tu razón. Es decir, pues que tal como están las bases reguladoras de la concesión de ayudas, habla de que el Pleno el 29 de 2009 aprobó el reglamento, pero las bases fueron aprobadas por la Junta de Gobierno Local el 18 de julio. Por lo tanto, será la Junta de Gobierno Local la que modifique esto. Por lo tanto, no puede venir aquí, tendrá que ir a la Comisión de Gobierno del lunes para eso. Entonces, tenías tu razón y soy yo el que me equivoco. Bueno, hay dos puntos, excluyendo este punto número 13, que seguirá o procedimento correspondente, que son os puntos 14 e 15, que en primeiro lugar hai que votar a urxencia. Entón, votamos a urxencia dos puntos. Votos a favor. Una pregunta, simplemente una cuestión de... ¿la urgencia se va a votar punto por punto? O porque entiendo que... 14 y 15. No, sí. Digo. Bueno, pues, la propuesta de la modificación 3, eso se retira. Esa se retira. Esa se retira porque no tiene... Sí. Y después, la urgencia de... El 13. Se puede votar por separado las dos el tratar las dos renuncias o por conjuntamente. Bueno, el mismo tema, idéntico tema. No hace falta. Yo simplemente una cuestión, y es que la verdad, si tengo la palabra. Bueno, primero votamos a urxencia, logo se queredes comentar algo do fondo dos temas, Yo es en damos relación palabras. con este tema, por eso lo Co planteo. 13? Claro, con la urgencia. Ah, ben. La verdad, queríamos simplemente dejar constancia de la sorpresa que nos causa, bueno, pues la forma de actuar de este gobierno. No entendemos muy bien por qué traen fuera del orden del día un asunto del que hemos tenido conocimiento ya desde hace más de una semana y que hayan esperado hoy para hacer efectivas esas renuncias. Y claro, nos obligan a que, en vez de incluir esos dos puntos en el orden del día normal, la convocatoria del Pleno, como debiera ser lo oportuno, venga fuera del orden del día y nos piden que declaremos que que estos dos asuntos son urgentes, cuando lo cierto es que teníamos conocimiento de los mismos desde hace, insisto, más de una semana, con lo cual no nos parece las maneras ni las formas traer fuera del orden del día un asunto que desde luego no podemos aceptar que sea considerado como urgente. Ben, pois se queremos facer isto unha cuestión de Estado, facemos. Eu só quero significar que tanto Felipe Sás
como Eugenia Freire quixeron ser responsables co seu traballo, non presentaron a renuncia por registro ata o día de hoxe, porque quixeron estar traballando no Concello ata o último día posible, co fin de que os trámites para a súa sustitución foran o máis rápidos posibles, que no seguinte pleno as dúas persoas que se incorporen xa podían tomar posesión, que se arranxen todos os trámites coa Xunta Electoral, tamén coa intención de causar o menor prexuizo posible a labor do conciliario do Concello. Votamos a urxencia destes dous puntos en conxunto, que son exactamente iguais. Votos a favor? Votos en contra? Absoluta, 13 votos, no se pueden tratar estos asuntos. Bueno, pues convocaremos un pleno extraordinario gracias a la colaboración do Partido Popular. Rogos, preguntas non hai. Vale.